Persoas con discapacidade tiveron a oportunidade de subir esta mañá os novos vehículos deseñados para facilitarlles a condución. A empresa Adaptamóvil deulles a coñecer as novas posibilidades a condutores e copilotos. Persoas con mobilidade reducida probaron esta mañá en Santiago coches adaptados ás súas necesidades. Elementos tan sinxelos como ramplas laterais, aceleradores electrónicos, asentos xiratorios ou teitos máis altos permítenlles maior comodidade e autonomía. Con un coche adaptado para as túas posibilidades e tal, pois si podes ir cando queiras, a onde queiras, sin depender de nadie. Na xornada organizada por Cogami, os asistentes tiveron a oportunidade de coñecer un modelo novidoso que en España só fabrica Adaptamóvil, unha empresa de Bergondo. Este vehículo permite diferentes posibilidades como condutor e tamén como copiloto. Permite que a persona en cadeira de rodas poda ir na súa propia cadeira como acompañante e tamén permite que a persoa poda ir como condutor ben na súa propia cadeira de rodas ou ben facendo unha transferencia a un asiento que ten que é giratorio, que se eleva en altura. O presidente de Cogami agradece os avances, pero lamenta as eivas que teñen que superar cada día as persoas con discapacidade, barreiras que van máis alá das arquitectónicas. Cando eu quitei o carné de conducir no ano 87 tuve que ir a Salamanca a quitar o carné de conducir. En Galicia non había ninguna sola autoescola adaptada. Se avanzou moito nos últimos anos, quedan moitas cousas por facer, pero cousas que para a maioría da sociedade pasan totalmente desapercibidas, para as persoas con discapacidade son realmente unha barreira e son realmente un atranco. Os familiares tamén se benefician destas adaptacións nos coches.